Que tal? Moi boa noite, un saúdo desta xornada xa de martes, hoxe 14 de abril, imos contarvos a actualidade local. A estas horas da noite chega o tempo de render contas da información e comezamos falando pola visita de onte do secretario xeral dos socialistas galegos Gómez Besteiro a unha empresa pontesa, Prometal, xunto co alcalde das Pontes, Valentín González, tamén na condición de presidente da Deputación, pero sobre todo porque ali se anunciaba algo que hoxe se plasmou case, que se fixo xa patente. Estamos a falar dese no de transición xusta para as Pontes hoxe aprobado no Consello de Ministros. O secretario xeral do Partido Socialista de Galicia celebrou onte nas Pontes as repercusións que vai ter para a Galicia a recente aprobación do Real Decreto que contén as medidas establecidas polo Goberno para paliar os efectos da crise enerxética asociada á guerra en Oriente Medio. Durante unha visita á empresa Prometal, afincada en Penapurreira, José Ramón Gómez Besteiro deu conta da forte simplificación dos procedementos relacionados cos nos de transición xusta e a conseguinte redución dos tempos para a posta en marcha de proxectos industriais, o que permitirá dar un paso decisivo para a declaración da subestación de Manciñeira no veciño concello das Somozas como no de transición xusta. Esa decisión de aprobación dese Real Decreto contra as medidas da crise, como sabedes, se produxo fai 10 días. Curiosamente, o Partido Popular votou en contra desas medidas, pero dentro dese Real Decreto había unha medida en concreto que era a liberación dos nodos de transición a través de Consello de Ministros. Antes había que facelo a través de lei, por tanto os procesos iban a alongar moitísimo, e hoxe con esa medida e esa aprobación dese Real Decreto verán a luz a través do Consello de Ministros, por tanto, de forma prácticamente inmediata, a liberación de nodos de transición xusta. Eso repercute directamente aquí nas Pontes, onde se vai a liberar a través da decisión do Consello de Ministros, vaise liberar ese nodo de transición demandado por as propias Pontes e, por tanto, por toda a industria enerxética en Galicia, porque vai a supoñer liberar máis de 2.000 megavatios, tanto no que é a evacuación, como que é o almacenamento, e como tamén na produción e na transmisión desa enerxía eléctrica para novos proxectos industriais, e, por tanto, esa liberación vai a potenciar e dar un impulso definitivo á posta en marcha das industrias, o desenvolvemento de enerxía, en definitiva, a aposta como é Galicia para o desenvolvemento da enerxía eléctrica e, sobre todo, a súa vinculación directamente con proxectos industriais. Por tanto, esa nova que é moi importante porque os socialistas confiamos, pero además demandaremos do propio Goberno do Estado que se faga pronto esa resolución a través do Consello de Ministros e, por tanto, a realidade do nodo de transición das Pontes será unha verdadeira realidade e aprobada a través do propio Consello de Ministros, o que vai implicar, como decía, unha forte simplificación e, sobre todo, reducir os tempos no que é a posta en marcha de todo ese proxecto. O líder socialista criticou que o Partido Popular votase no Congreso en contra destas medidas anticrise e que permiten axilizar este tipo de trámites, o que vai repercutir directamente en territorios como o norte da provincia da Coruña, onde se van poder liberar 2.000 megawatts para novos proxectos industriais e que suporá un impulso definitivo para a posta en marcha de novas industrias na nosa vila e nas zonas afectadas polo peche da central térmica de Endesa. Besteiro contou que acompaña nesta visita do alcalde das Pontes e presidente da Deputación, Valentín González Formoso, que agradecía esta visita do líder dos socialistas galegos e a boa nova para a industria local que supón este anuncio. Trasladar a información de que nun dos próximos Consello de Ministros o Goberno vai a declarar o nudo de transición xusta das Pontes e asegurar así para a nosa vila os proxectos industriais de futuro, algo que todo o mundo está demandando en toda a península, sí o vamos a ter nas Pontes. Vamos a ter máis capacidade para evacuar enerxía renovable, máis capacidade para almacenar enerxía e capacidade para suministrar máis consumo aos proxectos industriais que é o seu talón de Aquiles. Se non hai suministro enerxético, non hai industria, non? E, por tanto, vamos a ter esa capacidade para que os proxectos industriais que queran albergarse en Galicia, que requiran de alto consumo industrial, alto consumo de auga, teñan aquí nas Pontes a súa ubicación natural. É que o no das Pontes, cunha capacidade de 945 megawatts de xeración, incluídos os sistemas de bombeo, unha reserva de 410 megawatts para novos proxectos industriais e 1024 megawatts para sistemas de almacenamento, é imprescindible para que na zona se asenten novos proxectos. Segundo González Formoso, iniciativas como as impulsadas por Reganosa EDP, Universal Craft, Valor Green e Recinor ou a mesma Prometal, que ten previsto ampliar as súas instalacións, xa teñen o apoio do Estado e mobilizaron máis de 100 millóns de euros no que vai de tempo. Daí a necesidade de contar con este novo no que permitirá evacuar enerxía renovable e que tamén ampliará a capacidade de almacenaxe e suministro a estes proxectos industriais.
O Concello das Pontes vai destinar case 70.000 euros a axudar as diferentes entidades veciñais tanto para actividades como para o seu desenvolvemento habitual. O Concello das Pontes vai destinar 69.000 euros ao Programa Municipal de Axudas para entidades veciñais deste exercizo. O igual que en convocatorias anteriores, os fondos terán como destino de actividades xerais deste tipo de colectivos ata a adquisición de equipamento ou a realización de obras ao longo de 2026. Do total asignado a este programa, 34.500 euros serán para actividades de tipo xeral e os fondos restantes, outros 34.500, para infraestructuras ou equipamento. Poderán optar a estes fondos todas as entidades sen ánimo de lucro que se dediquen a fomentar a participación da cidadanía en cada ámbito de actuación, en especial iniciativas dirixidas a fomentar a cultura tradicional, actividades interxeracionais ou veciñais, ou que desexen realizar obras de mellora dos seus locais sociais, cunha chega máxima de 1.500 euros por solicitude entre as dúas liñas de axuda. Con respecto ao prazo de presentación de solicitudes, estas deberán tramitarse telematicamente na sede electrónica do Concello das Pontes nun prazo máximo dun mes dende que se publique no Boletín Oficial da Provincia o extracto correspondente ao anuncio da convocatoria ou ben ata que se esgoten os fondos consignados a estas dúas liñas. As bases xa se poden consultar na web aspontes.org ou ben na edición do pasado 9 de abril do Boletín Oficial da Provincia no enderezo electrónico www.dacoruna.gal. O programa das Pontes en Pezas vai se retomar tamén este ano, vai continuar, pero ademais cunha chega por parte da Deputación Provincial tamén para sumarse á contía para que as pontes sigan chéndose de arte urbá. A Concellería de Cultura vai seguir adiante este ano co seu programa de arte muralístico As Pontes en Pezas da man de novas creacións de gran formato. Unha proposta que, dende a súa posta en marcha no 2017, acumula máis de medio cento de intervencións artísticas, tanto efímeras como permanentes, e que ven de sumar un novo respaldo. Neste caso, grazas á Deputación da Coruña, vaise contar cunha chega de 28.784 euros que terán como destino novos traballos incluídos neste programa, e que o Goberno Provincial, o abeiro do seu programa de subvencións para que os municipios realicen eventos de arte pública urbana na modalidade de pintura mural, vai repartir este ano 145.850 euros. Un total de 5 concellos da provincia se van beneficiar desta iniciativa grazas a partidas que oscilan entre os 22.000 e os 35.000 euros. De feito, ademais das Pontes, Cambre, Carballo, Ordes e Rianxo van recibir fondos provinciais para desenvolver este tipo de programas e eventos de arte urbana e cos que o goberno que dirixe Valentín González Formoso pretende respaldar este tipo de iniciativas en concellos de toda a provincia independentemente do seu tamaño. Seguen as charlas prácticas sobre reciclaxe, como reciclar nos nosos domicilios, pero que desta vez vai ser no centro sociocomunitario, pero é aberto para todo o público que queira asistir. A campaña O Camiño Sostible chega mañá do Centro Social Comunitario e será da man dunha sesión aberta á cidadanía en xeral en a que se fará fincapé na importancia de separar dun xeito óptimo os nosos refugallos, non só co que iso supón para o planeta e os seus recursos, senón tamén para o noso peto, xa que cunha separación efectiva, menos custoso será o recibo do lixo. A iniciativa impulsada polo Goberno Municipal está programada para as 5 da tarde, ten como obxectivo axudar aos máis maiores a identificar que residuo vai en cada colector, o vidro o iglu verde, os plásticos e latas ao amarelo, o papel e o cartón o azul, o aceite usado aos colectores especiais ou os residuos alimentarios ou marrón. A charla será de participación libre, polo que tamén poden acudir veciños e veciñas que non formen parte do centro sociocomunitario e que desexen informarse sobre esta nova campaña e incluso anotarse no programa de composteiros ou do colector marrón. Va a rematar xa o prazo para participar no concurso de marcapáxinas. Sabedes que hai diferentes categorías para os nenos e nenas que temos na casa e sabedes tamén que vai haber premios para todas. Conta atrás para que a Biblioteca Municipal Ribeira Rouco peche o prazo para participar nunha nova convocatoria do certame anual de deseño de marcapáxinas. A iniciativa que nacía hai xa 4 anos, o haber a celebración do Día Internacional do Libro, vai gañando en participación con cada convocatoria e, de feito, segundo informaron dende a propia biblioteca, neste ano repartíronse máis de 130 plantillas nas que os pequenos e pequenas deben presentar os seus deseños. Así, ata mañá aínda é posible facer entrega na propia biblioteca destes debuxos e que deben ter como temática o mundo das novelas de misterio e detectives, que foi o tema escollido para esta convocatoria o cumprirse neste ano 50 aniversario do pasamento da gran Agatha Christie. O que non cambia será a metodoloxía de participación, xa que é necesario recoller a plantilla e empregar na biblioteca xunto co formulario de inscripción e que tamén se deberán entregar neste mesmo lugar. Este ano contaremos con 5 categorías: infantil, primeiro, segundo e terceiro ciclo de primaria,
extraordinaria é unha categoría especial dirixida a persoas con diversidade funcional cun gañador en cada unha das modalidades. Os premiados e premiadas levarán como agasallo material bibliográfico e a semade verán impresas as súas propostas como marcapáxinas oficiais que ao mesmo tempo formarán parte dunha exposición que incluirá todos os proxectos presentados a este concurso. En canto ao fallo do xurado, darase a coñecer o xoves 23, despois da sesión semanal do xoves na Biblio, que arrincará ás 6 da tarde, co espectáculo de C Orquesta Fantasma, nas propias dependencias da Biblioteca Municipal. A Bisbarra das Pontes chegaba un novo curso de teatro, fundamentalmente centrado en nenos e nenas, pero tamén haberá un para todo o público en Neda. Non lle toca a localidade das Pontes, pero si os imparte un veciño noso e, ademais, colaborador desta casa, Juan Anillo. A Deputación da Coruña puxo en marcha onte en Valdoviño un ciclo de masterclass de iniciación ao teatro que percorrerá varios concellos de Ferrolterra coa fin de achegar as artes escénicas á mocidade e ao conxunto da cidadanía. A primeira sesión desenvolvíase no Colexio Público de Infantilatios en horario de mañá e estivo dirixida aos alumnos do centro e contou coa asistencia do alcalde de Valdoviño, Alberto Fernández, e da deputada de Industria e Emprego, Rosa Ana García, que quixo acompañar o inicio desta iniciativa formativa e cultural. O programa retomouse hoxe mesmo no Instituto Punta Candieira de Cedeira e tamén no Instituto de Ortigueira. Neste caso van chegar o día 30 de abril para rematar cunha sesión aberta ao público na Casa da Cultura de Neda o 9 de maio. Estas masterclass están impartidas por Juan Anillo e Nortan Palacio, dous profesionais cunha ampla trayectoria no ámbito da interpretación e da formación teatral, que ofreceron unha aproximación práctica ao feito escénico. Durante as sesións, traballanse aspectos como a voz, a expresión corporal, o uso do espazo, a improvisación ou a xestión emocional. A proposta busca non só introducir as persoas participantes no mundo da interpretación, senón tamén fortalecer habilidades como a comunicación, a creatividade, a confianza persoal ou a capacidade de relación, especialmente entre os máis novos. No caso da sesión final en Neda, a actividade vai ser aberta ao público en xeral, será de balde e con prazas limitadas, polo que é necesario anotarse previamente na Biblioteca Municipal da localidade. Mañá temos en As Pontes un casting do programa do popular concurso da televisión galega Atrápame se podes. A produtora de Voz Televisión, que son os que están detrás deste concurso, veña facer un casting a nosa vila aproveitando ademais a xornada de feira. De feito estarán nos xardíns do campo da feira. Estarán dende a mañá, dende as 11:30 aproximadamente ata as 2:30. Os xardíns do campo da feira van ser mañá escenario dunha novidosa iniciativa, xa que a produtora Voz Audiovisual visitará a nosa vila na busca de novos concursantes para o programa Atrápame se podes da TVG. Así, de 11 a 2:30 da tarde, todos aqueles veciños ou veciñas que desexen anotarse para probar sorte no concurso que presenta Rodrigo Vázquez poden pasarse polos xardíns e ali formalizar a súa inscripción no casting do que sairán os novos concursantes do certame televisivo. Para probar sorte, abonda con ser maior de idade, contar con sentido do humor e ganas de divertirse neste xa consolidado concurso de preguntas de cultura xeral e que leva 5 anos na grella da televisión autonómica. A semana que as persoas que mañá non poidan acudir de xeito presencial a este casting poden enviar unha mensaxe cos seus datos persoais ao número 618-388087 e será a produtora que contacte con eles para novas convocatorias. Este ano volven as festas do Poboado das Veigas, volven como se foron cun programa do máis cheo de actividades, música, deporte, competicións, xa veredes, un pouco de todo. As festas do Poboado das Veigas van regresar por todo o alto e que tras 2 décadas de ausencia, os días 29, 30 e 31 do mes que ven, o Poboado volverá a encherse de moito deporte, música, algarabía e, sobre todo, diversión para todas as cidades. Tras moitos meses de traballo, a Comisión de Festexos integrada por Rosa González, Isabel Caldo, Alfredo Rubio e Alberto Franco logrou idear un interesante programa que arrincará o venres 29 e con moito deporte, porque volverá a rodar o balón na antiga pista deportiva de Endesa, da man do maratón de fútbol sala masculino e feminino, dirixido polo Clube Lago Sport. A semana das 6 da tarde, no Lar de Endesa, vai ser realizar o acto de entrega de agasallos ás imaxes gañadoras do certame de fotografía dedicado ao Poboado das Veigas. A música da xornada contará con 2 protagonistas, por unha banda cun concerto do grupo do Rock Observatorio, nas propias dependencias do Conservatorio de Música, e xa a noite coa primeira verbena da fin de semana co grupo Origen. Para o sábado 30, a xornada abrirase cos pasarrúas dos Froces da Galgueira, xogos rurais e unha xornada de baloncesto en categoría masculina e feminina. A semade tamén haberá celebración relixiosa na Igrexa da Virxe da Luz, co acompañamento da agrupación coral Endesas Pontes e sesión vermú co trío banda.
Xa pola tarde está previsto que se celebre unha xincana motociclista e a noite regresa a música co trío Anta e a Orquestra Atenas, ao que se sumará unha sesión de fogos de artificio. E o domingo, como fin de festa, teremos as finais do Maratón de Fútbol Sala, unha xornada de atletismo, un concerto da Banda Cultural e Recreativa das Pontes e tamén unha nova xornada musical da man dunha sesión bermulonga a cargo da formación Metrópolis. Volve a campaña dos días azuis de bo recordo para as Pontes, porque nos últimos anos sempre tocou aquí algo. A ver este ano porque o comercio pontés volve volcarse coa participación nos días azuis. A Consellería de Economía vende poñer en marcha unha nova edición da súa campaña Días Azuis do Comercio Galego, coa que mediante diferentes premios busca incentivar as compras nos establecementos de proximidade. A iniciativa que arrancaba pasado venres segue a liña de outras convocatorias, xa que abonda con realizar unha compra nun comercio adherido á campaña e registrar o noso ticket na web diasazuis.com. Así obteremos unha participación a que se sumará unha segunda, se dende o propio establecemento colaborador tamén registran ese mesmo ticket. En xogo 20.000 euros en tarxetas prepago, de 150 a 250 euros, ademais dun gran premio de 2.500 euros, que tamén se poderá gastar nos diferentes comercios adheridos e que se identifican co logotipo da campaña nos seus escaparates, cuyos gañadores e gañadoras se darán a coñecer tras dun sorteo público que vai ter lugar o 6 de maio. Vinda 3 establecementos da nosa vila entre tendas de roupa, calzado, beleza, alimentación, servizos ou complementos e que podemos identificar da man do propio cartel da campaña se adheriron a esta iniciativa que se vai desenvolver ata o vindeiro 30 de abril. Quedanos repasar tamén o que vai ser o cine da fin de semana. Adiantamos cales son as proxeccións que teremos esta fin de semana, tanto sábado como domingo, na Casa do Peso, na nosa localidade. Dous dos títulos que máis éxito están a ter nas salas de cine de todo o país aterran esta fin de semana na sala de proxeccións da Casa do Peso. Falamos da última proposta de Pedro Almodóvar, Amarga Navidad, e a segunda aventura en gran formato dos populares personaxes de videoxogo Mario e Luigi Bros, das que poderemos desfrutar pequenos e adultos. Así o sábado e domingo ás 5 da tarde na sesión infantil viaxaremos ao Reino Champiñón, grazas a Super Mario Galaxy la película, cun Mario e cun Luigi buscando o seu lugar neste novo mundo, pero iso sí, sen deixar atrás os problemas, porque toca volver a axudar a princesa Peach e tamén afrontar novos desafíos para evitar que rompa o equilibrio entre o mundo real e o mundo máxico. Bonsai, allá vamos. Hola, Luigi. ¿Qué pasa, Mario? Contemplad, he hecho una obra maestra para la princesa Peach. ¿Qué os parece? Me encantan los colores. Es basura. ¿Cómo te atreves a decir eso de mi obra maestra? ¡Derretiré la piel de tus huesos! Me callo. Ya me perdonaréis. Ha sido un arrebato del viejo Bowser. Supongo que todavía estoy lidiando con mis demonios. En fin, si no duermo mis 8 horitas me convierto en un auténtico monstruo. Me llamo Bowsy y voy a llevarme a mi padre ahora. Super Mario Galaxy proxectarase o sábado en sesión neurodiversa, con luz tenue e son máis baixo e o domingo xa nas condicións habituais. E da fantasía e a aventura ao drama, da man dun dos filmes que pode facerse o vindeiro 26 de maio coa Palma de Ouro do Festival de Cannes, porque Amarga Navidad, a última proposta de Pedro Almodóvar, protagoniza as sesións adultas do sábado e do domingo. Bárbara Leni, Leonardo Sbaraglia, Aitana Sánchez Gijón e King Gutiérrez encabezan o reparto dunha historia na que Elsa, a protagonista, ten que alonxarse do traballo, da familia e do seu día a día para poder recuperarse e afrontar a perda da súa nai días antes do Nadal. ¿Le has contado a Mónica algo con lo que pueda amenazarme? ¿Yo? No. ¿Tú tienes algo que ocultar? Le dejarás. Tarde o temprano. Más bien tarde. Pero todavía necesitas seguir tragando mierda hasta que ya no puedas más. ¿Son tumbas? No. Se llaman socos. Son maravillosos. Perdona, es que en el pueblo vivo con una salvaje.
Tengo que explicarte a estas alturas que solo puedo escribir desde la libertad más absoluta. Caiga quien caiga. Tengo 20 años de tu vida aquí y tengo suficiente dinero para que te partan las piernas. No te reconozco, Mónica. Ya sé que no me conoces, Pero yo a ti sí. si hay un final, no parece que vaya a ser feliz. Olvidas que es una ficción y que soy yo la que elige el final. ¿Quién te crees que eres para salvar a nadie? La ficción no tiene ese poder. A Amarga Navidad chega a Casa do Peso con 3 sesións, o sábado ás 7:30 da noite e o domingo ás 7:30 da tarde. Como sempre, as localidades pódense mercar na web aspontes.sacautoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso antes de cada sesión. Foi todo por hoxe, ata aquí chegamos tamén nesta noite de martes. Mañá mércores, mañá olemos, mañá quedamos. Sabes que somos a Televisión Pública das Pontes e que cada noite traemosche a información local. Farémolo mañá, esperamos que contigo. Así que o dito, boa noite e bo descanso.